As luminarias que está a instalar o Concello de Boiro nun total de 20 pasos de peóns contribuirán a un importante incremento da seguridade nestas zonas. Trátase dun sistema de alumeado específico para estes pasos, posto que conta cun indicador luminoso intermitente para chamar a atención dos condutores. Vimos de instalar iluminarias tipo cebra en todo o término municipal para aumentar a seguridade viaria dos peóns. En total vamos a colocar 20 iluminarias deste tipo. É unha iluminaria específica para iluminar os pasos de peatóns pola forma en que ilumina o paso de peatóns, se ilumina simplemente o que é o paso de peatóns, e na parte superior ten un testigo luminoso destellante de color amarillo auto para dar presencia aos condutores que no lugar hai un paso de peatóns. Ata o momento xa se teñen instalado estas luminarias ao longo da rúa principal e nos próximos días estenderánse a outros puntos do casco urbano e das parroquias. O Concello seleccionou aqueles puntos máis conflitivos e frecuentados onde a iluminación é insuficiente. O que estamos facendo é detectando aqueles pasos de peatóns máis conflitivos, con menos visibilidade, e tamén aqueles pasos de peatóns onde o tránsito de peóns é máis frecuente. Vamos a ver como funcionan. A verdade é que estamos contentos cos días que levamos colocada, porque se nota que se aumenta moitísimo a seguridade, e de cara ao futuro, se detectamos algún punto máis conflictivo, pues seguiremos colocando.